Saúdos, benvidos. Hoxe falamos neste espazo de literatura, literatura e emigración. E para iso contamos con Arturo Lezcano. Benvido, Arturo. Graciñas, Laura. En riba da mesa poden ver xa un exemplar de O País Invisible, que hai moitos anos de traballo detrás do que hoxe teño aquí ao lado. Sí, bueno, é unha achega, se cadra bastante ampla, porque é un libro amplo de colección de historias de emigración e de exilio nas Américas, enfiados a través da miña experiencia de moitos anos traballando ali como xornalista. Tive a oportunidade de coñecer esas historias de perto e sorprendínme das relacións e da homoxeneidade que había en moitísimos comportamentos entre todos os galegos que poboaban os moitos países de América, principalmente da parte atlántica, e nomeadamente ourensáns, por suposto. Así que, bueno, o que tratei de facer aí pois é marcar un relato, digamos, desa diáspora, desa emigración sobre todo, pero tamén dos exiliados, se cadra dos relatos menos coñecidos. Aínda que hai casos famosos, pois tento dar voz a aquelas historias de familia que só quedaban nas familias, nas aldeas ou en América, e que creo que necesitan ter un tributo debido, e eu fago humildemente na forma deste libro. Iba precisamente preguntarche, hai moitas historias que coñecemos, la región internacional, por exemplo, fáise eco de moitísimas desas historias de personaxes coñecidos, pero hai moitísimas máis infinitas anónimas, non? Sí, bueno, na región internacional non só facía ese recordo das historias descoñecidas, senón que é unha referencia ineludible na emigración, tamén en Europa, por suposto, sempre presente, un nome que está presente neses centos de centros galegos que son unha especie de Galicia transterrada a outros países, bueno, pero mesmo na región, non? Comentábamos estes días, agora que estaba en Ourense, pois eu mesmo son un lector con familia ourensá e suscritor a miña familia da región, e de sempre ler as historias de Antonio Piñeiro, que sempre deitan cousas novas que a nós, eu non son historiador, entón tamén tiro deses fíos, igual que de outras persoas que che contan historias anónimas, porque penso que aí está o valor engadido, pois, digamos, dun pobo, non? Eu chamo o País Invisible porque, bueno, saiu así un pouco, podía ser o país concéntrico, penso que é unha especie de país en fronteiras, sen mapa non, mapa sí que ten, que ademais agora te podo mostrar como fixemos un xogo así, casi un pasatempo no libro, pero que é un país que non teña bandeira, ni que é un país en sí, senón que é as dúas Galicias, a Galicia territorial na que estamos e a Galicia americana que está presente en todos nós. E o que che dicía de mapa, o libro que ten a súa capa, a súa portada normal, despois leva unha faixa que é un elemento que normalmente é un pouco odioso. Parece que nos estorba. A todos nos estorba. Neste caso, non. Neste caso, o que tentamos facer co diseñador, que é un brillante diseñador, Artur Galocha, fixemos un desplegable que, como digo, é unha especie de pasatempo, porque ten un mapiña que é un mapa de algunhas bisbarras galegas e algúns destinos migratorios preferentes. Cantas liñas hai aí? É un pouco a propósito, para que quen sexa, que vou dicir de Ourense? Pois quen sexa de Celanova, por exemplo, por dicir un nome fundamental na diáspora galega en América, pois verá, vai con unha liña a onde foron a xente de Celanova, pero como digo, non ten un método científico nin é exhaustivo, pero simplemente mentres lees ou mentres non o lees, pero tes aí, é para non tirar. Por eso digo que ese xogo de invisibilidade, un pouco de país desvendado con esta faixa, pois ten un aquel que é precisamente os relatos non falados, as voces baixas, aqueles que moitas veces non triunfaron, aparentemente, económicamente, dos outros sabemos máis, pero que teñen unha historia por contar, e de seguro ti tes un parente ou un veciño na emigración, igual que temos todos. Arturo, o espazo físico témolo máis ou menos claro, pero é o espacio temporal no que se move o libro? Bueno, tenta abranguer un pouco todas as dúas ondas migratorias. Claro, o meu método, se existise, que é o método sen máis xornalístico de ir ás fontes e falar con elas, evidentemente nesa primeira vaga non podo falar porque xa non están con nós. Empezaría máis ou menos a metade do século XIX, que son cando comezan as migracións, a gran migración entre 1850 e 1930, pois é toda esa onda que xa coñecemos
primeiro de Cuba, que é a nosa gran referencia vital de inicio, pero tamén Argentina, Uruguai e o Brasil, e despois a segunda vaga, na que hai moitísima influencia ourensa tamén, da xente que marcha a Venezuela, a Panamá, a México, dende máis ou menos 1950 ou 1940 e tantos, ata 1960 e pouco, antes de comezar esa outra emigración ás Europas, poderíamos dicir así, non? Entón, son pouco máis de 100 anos, pero que se te fixas son 100 e pico anos que conforman a Galicia contemporánea. Non se pode entender a Galicia contemporánea sen a migración. Entón, o que tento facer, como digo, é enfiar todo ese tempo, cando non podo falar cos que xa non están entre nós, facelo cos seus descendentes e tentar recuperar esa memoria que eu estou seguro, a miña é unha achega mínima, é un fío do que poden tirar moita outra xente para facer ou libros ou o que veño repetindo estes días, que é quen non queira facer algo que polo menos grave o seu avó emigrante ou a persoa de referencia que estivo fora, porque esas persoas despois non están e polo menos agora que temos un teléfono, daslle a gravar, incluso en vídeo, e o podemos ter, eu creo que sería o tributo mínimo que deberíamos dar a todos os emigrantes. Cantas historias se están perdendo precisamente por eso. Claro, porque dicíamos que todo o mundo, o sea, que todos os días perdemos xente, porque é lei de vida, non? É moi fácil, non estamos en 1980, se facemos vídeos dun prato de comida, por que non imos facer simplemente vídeos ou audios? E é simplemente memoria. Todos eses fíos acaban, poderían acabar, deberían acabar, e oxalá que, bueno, eu fago unha especie de reivindicación aí, que acaben nun espazo cultural, chamalle museo, chamalle centro cultural, e que creo, ademais, que debería estar, eu poño o exemplo do Porto da Coruña, pero tamén debería estar, penso eu, no Porto de Vigo, en tanto todas esas persoas saíran polo mesmo lugar, pero, bueno, sei que tamén podería habelo en Ourense perfectamente, porque é o kilómetro cero de migración. Arturo, falabas ao principio de que veías casi como un comportamento similar en moitos dos casos, non? Que conclusión sacas unha vez que das por rematado o libro, que entendo que podería ter unha segunda, unha terceira, unha cuarta, infinitas partes? A conclusión é que a emigración e a diáspora ten un comportamento, un fenómeno moito máis homoxéneo do que pensamos. É moi simple de entender, e imos poñer, por exemplo, exemplos de Ourense só, pero poderían ser de outros sitios. Tanto dá aquel de Amiudal en avión que marchou para Amazonas, para o ciclo do caucho en 1890, que alguén da mesma aldea que marchou a México despois nos anos 50, que é un de Celanova que marchou a Venezuela, ou os de Chaguazoso na Mezquita, que son os que conforman a colonia galega en Chile. Tanto dá en que década marcharon e a onde marcharon, países totalmente diferentes. Os comportamentos repítense. Eso eu creo que é algo fascinante. Repítense dende a mesma viaxe, ata a chegada, ata o asociacionismo, a forma de relacionarse, os negocios, o aforro, a morriña, o retorno. Repítense como se fose un guión. É unha conclusión de dicir, é algo case inefable. Eu non podo entender por qué, ademais sendo Galicia un país de poboación espallada, como ao final redundamos no mesmo. Esa é a conclusión máis, creo que, rechamante que ten o libro, e que non é máis que un reflexo do que viviu un proceso tan intenso e tan extenso tamén no tempo como foi a emigración galega na América. Ese asociacionismo do que ti falas permitiu en moitos casos sobrevivir. Totalmente. Bueno, de feito, quen chegaba, o primeiro que facía era anotarse non os centros galegos, senón os centros que normalmente eran primeiro parroquiais, que é a nosa unidade demográfica por excelencia, ou senón os centros de concellos, ou senón xa os provinciais para acabar sendo nos centros galegos. Falo sobre todo de Cuba e de Argentina, onde segue a haber, bueno, en Cuba está todo concentrado, pero as sociedades galegas que agora teñen moi pouca xente, porque pasaron moitos anos, son máis de 30 as que seguen en activo, e son todas, como digo, microterritoriais, e despois na Argentina e no Uruguai, na Argentina segue vivas, polo menos con galeguidade, é dicir, coa lei de galeguidade que teñen que ter funcionamento e actividades, máis de 50 son en Bos Aires, non? Entón, permitiu sobrevivir porque eran sociedades mutuais, como din ali, é dicir, facilitábanche a atención sanitaria,
tamén garantizábanche un nicho nos panteóns dos cemiterios americanos, de galegos americanos, que son moi importantes. O cemiterio de La Habana, de Colón, segue a ser o máis grande de Galicia aínda hoxe, pola cantidad de xente de galegos que están ali enterrados, e ademais servía para pasar os domingos, por entenderlo, non? Por entenderlo así. Os centros recreativos que lle permitían os que chegaban, aparte da súa inserción no país de destino, pois ter esa conxunción cos seus conterráneos e pensar que viven na outra Galicia, cada domingo, o único día que non tiñan que traballar. Leer O País Invisible convídanos tamén a reflexionar sobre esa falta de memoria que temos ás veces os galegos e os ourensáns con respecto aos movimentos migratorios, vamos a chamarlles así. Sí, porque ademais son movimentos de ida e volta, eso é sabido, e dende que a humanidade é humanidade sempre houbo movimentos e tránsito de seres humanos. Pola parte nosa de emigración, de saída, como dicíamos antes, eu reivindico no libro, non temos o espazo da memoria debido para poder enfiar a nosa historia. E iso hai no que facer, sexa como sexa. E pola outra banda, vivimos un momento en que temos inmigración e, como sabemos, polos datos oficiais, moitos deles son descendentes daqueles que marcharon. Claro, a parte de bonito que necesario sería ter eses espazos para que aqueles que veñen traballar a Galicia poidan saber por onde e de onde e por que saíron os seus antergos para os seus países, e seguramente así eles poderán entender por que tiveron que emigrar agora. Eu creo que é unha débeda que temos que saldar e espero que sexa cedo. Artur, un placer. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe e recomendamos precisamente eso, para saber onde estamos, como chegamos ata aquí. Moitísimas grazas. Moitas grazas e unha aperta. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.